Area nos ollos. Area nos ollos. E cando ven o Nordés, que ides facer nas vosas vacacións? Ides ir de camping? Hostia. Ides ir á playa e subilo todo o rato a Instagram? Aquí sufriendo. Aquí sufriendo. Ou, sí. Ou ides... Eu vou ir a internet a buscar fotos de playas e... Eso fixeno eu varios veráns, Eso era maravilloso. Eu sabía, morría debaixo a risa, había a xente entrando cho trapo, eu disfruto. Claro, despois a xente empezou a coscarse e facía o mismo e tal. Collía o Facebook e dicía, wow, en Santorini me encantan sus gentes, la verdad es que es un grupo humano, tal, no sé qué. Pero mañana estaba en Italia, wow, la Costa de Dalmacia es no sé qué, Amalfitana. Amalfi Sorrento. No sé si nos dará el gasoil para llegar a Sicilia. Sí, é guai. Volaba tamén un día poñer así unha de Sarajevo na guerra, non sabes, así todo bombardeo, se poñer. Hoy hasta no voy a ir a la playa, que no quedó día para playa. Pois nada, Pedro supoño que seguirá a capela. Hasta cando está esta peli, Pedro? Hasta o 31 de julio. Buah, tío, pero é unha produción dun mes, tío, pero señor. Xa non se fai desas cousas, tío. Hostia, e aparte todo ben, decir, intenso. Pero ides polo guión ou ides improvisando vos? Vos... Sí, no, vos algo improvisado. Hai guión como aquí, non? Tal cual. Pero vos aí na película non improvisades nada, non? A ver, pouca cousa. No, é unha peli, a mí mola moito porque eu non son o prota da peli e non falo en toda a peli. Tío, eso é unha maravilla, tío. Bueno, mellor son os peores, pero... Estar bebendo augas así pola noite e non tens que dicir unha puta palabra en toda a película. Eu estaría mechendo. Buah. Estaríamos, como ves, sabes? Que non me dá a vida e para que se tuviera que chaparme todo o guión. Verdad, todo acción. Todo accións, non? Accións e reaccións. E ao acabar a secuencia dille, falla a broma esa de, yo haría otra, que mi parte non me quedó, non me sentí bien con mis frases. Tal cual. O resto falan, non é unha peli muda, o resto falan moito, pero como se falan os outros, pois eu non falo. Xa mellor xa din todo o que hai que dicir, non? Efectivamente. Eso é como na Guerra das Galaxias, que todo o que di Arturito xa o di C3PO. Claro, digo, eso... Ese é genial, ese é maravilloso. A mí eso me encanta, tío. Eso é como as conversacións telefónicas de ¿Cómo que dices que no vaya mañana a tu casa? Pues claro que iré. Que en nas series tipo Amar en tiempos revueltos, cando fan a chamada telefónica, usan ese recurso. ¿Cómo? Hola, Mari Carmen, ¿cómo estás? Sí, que dices que Claudia no ha podido venir hoy. Dices que ese coche rojo que ha aparcado ahí delante es de la tía de la hermana de... Hija de perra. Sí. Oye, Pedro, pero despois en agosto pararás algo, Sí, en agosto sí. Hai que descansar algo, Pararás 2 ou 3 días, non? Polo menos. No, a ver, hai algún bolo por aí, usas tú, en plan, a ver, que buscando cousas. Joder, macho, estate tranquilo, joder, descansa un pouco. En agosto, joder. Pero en agosto para todo, menos a construción, joder, que coño vas a... En agosto paras un pouco, descansa. Que despois ven setembro e o luar empeza a primeira semana de setembro, xa podemos anunciar aquí. Na primeira, segunda semana de setembro empeza o luar e joder, que despois non me ides parar.